para darvos a conocer públicamente un convenio que vamos a asinar a Asociación de Comerciantes e máis Futsal e máis Asociación de Comerciantes, e que ven dentro da liña que o noso colectivo dos pequenos comerciantes da Estrada ven levando desde a súa fundación fai 10 ou 12 anos. Como temos feito xa con outros clubes deportivos, como pode ser o Callobre, mesmo o Estradense ou con peñas deportivas, o noso obxectivo que tratamos nós con este tipo de acordos pois é estar presentes permanentemente na sociedade, que somos parte da sociedade da Estrada, que sin eles non somos nada, pero tamén algo recíproco, que eles, coa colaboración da COE, coa colaboración de todos os comerciantes, creo que faremos a entidade coa que firmamos o convenio máis viable, máis visible, e con toda a xente da Estrada creo que beneficia moito este tipo de convenios. Propúxosenos facelo, ou propúxemonos tamén por todo o que acabo de dicir, pola importancia que para nós ten de que este club de fútbol sala faga as súas compras no comercio asociado. En esa liña chegamos a este convenio por un ano, que naturalmente estou convencido de que se prorrogará porque é beneficioso para todos. E nada, agradecer a presencia aquí dos seus directivos, que lle vai habendo do punto de vista deportivo. Todas as actividades, ben deportivas, empresariais ou non, culturais, dan imaxe dun pobo dinámico, que chama a atención da xente non só do pobo, senón da periferia, e creo que é a única, ou polo menos unha alternativa importante que debemos ter activada en momentos, como sabedes todos, adversos, e que o noso comercio necesita a axuda de todos, e os clubes ou calquera asociación deportiva creo que tamén necesita a colaboración dos comerciantes e dos vecinos da Estrada. Nada máis, deixo-vos con Xosé Manuel Reboredo, que vos explicará con máis detalle cales son os términos do convenio, contestará as vosas preguntas e nada máis. Moitas gracias, Sindo, presidente. Para nós é unha satisfacción enorme poder firmar este convenio coa Asociación de Comerciantes da Estrada, da COE, asociación que eu tive a sorte non de estar, pero si de estar preto na súa constitución hai 10 ou 12 anos. Hai que reconocer que o comercio da Estrada nestes 10 anos cambiou moitísimo, e gracias precisamente a ese esforzo por dinamizar o comercio que sempre esta asociación tivo como objetivo. Digo que para nós é unha satisfacción porque nós vivimos, o noso clube vive do comercio, vive dos estradenses. E nese sentido tuvemos unha resposta moi favorable a nivel individual cando visitamos ou ainda estamos a visitar os distintos comercios da Estrada e as industrias para financiar a nosa actividade. Digo que esa resposta foi sempre extraordinaria e hoxe poder estar aquí co presidente da COE e poder firmar un convenio de colaboración co pai do comercio, para nós, para o clube, é moi importante. Esta colaboración é mutua. Nos ofertamos, diríamos, a posibilidade que dá o noso modesto clube, pero que milita nunha categoría nacional, como é a terceira división do fútbol sala, para que tamén a COE teña un espazo onde promocionar o comercio local, e nós tamén teñamos unha forma de financiarnos a través deste convenio coa asociación. En resumidas, o convenio contempla a aportación por parte do clube de espacios publicitarios, que é o que nos podemos vender, nos podemos vender espacio, e nese sentido ofertamoslle a COE a través do convenio unha valla publicitaria permanente durante toda a temporada no Coto Ferreiro, onde nós xogamos os nosos partidos. Concretamente estará ubicada nunha das porterías, que é o espacio máis visible, porque somos o club máis goleador da terceira nacional, por tanto o espectador dirixe a imaxe cara a portería, que é onde entra o gol. E por outro lado tamén ofertamos a posibilidade de que o logo de ACOE figure tamén na nosa página web como un patrocinador principal, e como contrapartida ACOE ofertanos editar
a nosa revista semanal, o noso pequeno, diríamos, libreto, no que ao longo unha vez a semana anunciamos as nosas novidades canto a resultados da xornada anterior ou novidades con respecto á xornada seguinte, que se reparte por todo o comercio estradense. E tamén nos oferta, e isto é moi importante, nesa línea que ten a COE de favorecer, como podía ser de outra forma, o comercio local, pois ofertanos unha tarxeta regalo con un fondo de 20 euros para cada un dos partidos que xovemos na casa e que nós pois sortearemos no descanso dos mesmos. Como decía, para nós é unha satisfacción enorme. Celebramos hoxe estar aquí co presidente da COE firmando este convenio. Estamos seguros de que no futuro esta línea de axuda se manterá e incluso se poderá aumentar ou intensificar, sempre en beneficio das dúas partes que representamos, tanto nós como directivos como Sindo como presidente de ACOE. En ese agradecemento, os demais creo que vale máis que un convenio. Aquí meio vou firmar un convenio. Exactamente. Bueno, engadiría, xa que falou Xosé Manuel Reboredo do tema das tarxetas regalo. Recordas cando estábamos co Voltas co da Estrada Plus, que foi un proceso demasiado longo para nós, laborioso, e que poñía, era a idea que tiñamos de poñer daquela o comercio da Estrada, modernizalo, non, do punto de vista comercial e tecnolóxico, co magnífico traballo que se fixera dende aquela coa Estrada digital, non, fora un proceso, un proxecto aquel, levouse adiante, e para nós é moi importante que a xente se sume ao das tarxetas regalo, o de, bueno, que a través da nosa página web hai todo un catálogo de produtos, estar, como decía antes, ao mesmo nivel que poden estar os grandes grupos comerciais, centros comerciais pechados, que son con quen temos que competir. Entón, eu creo que sí que é moi importante tamén agradecerlle a Reboredo aquela iniciativa histórica. Sí, foi unha iniciativa bonita, que, como decía Sindo, xa sabíamos cando empezamos que non iba a ser fácil poñer a marcha, porque era cambiar todo, moitas cosas no comercio, pero bueno, hoxe eu celebro que despois daquela iniciativa hoxe se unha realidade e que contribúe a dinamizar ese comercio. Funciona, sí.